por poder a señorita Ernestina bibliotecaria. Acaba usted de ser secuestrada. Non se resista! Nin patalete, Nin berre. Se queren que a biblioteca volva a abrir as súas portas, paguen o rescate. Asina... O alcalde? No! Malferido malfeitor e a súa banda. Os concello pagará un generoso rescate. Todo o mundo sabe que a biblioteca non funcionará nada ben sen a súa bibliotecaria. Eu non estaría tan segura. Estamos traballando, niño, e con moita preocupación. Pagaremos, será unha satisfacción. Xóntete! Estamos traballando moito. Que se calme a poboación. Eso é. Que se peche a biblioteca.